Todo, absolutamente todo, é unha preparación do que está por chegar. Que foi iso? A comida. Rumbo. Elixe o teu rumbo. Comida a domicilio.
Moi boas tardes a todos e a todas, e, por suposto, tamén os que nos estades vendo por streaming, e benvidos á primeira das sesións de hoxe. Nesta ocasión imos ter unha actividade moi interesante. A presentación da webserie Os tempos mortos do Führer, un proxecto nado en Ourense e rodado no Retiro do Conde en Vilaza. Bueno, temos connosco a algúns dos membros do equipo. Javier, Uxía, Saúl e Gema. Un aplauso para eles, por favor. Bueno, rapaces, contádenos un pouco que imos ver no teaser e bueno, no making of. Os tempos mortos do Führer é unha comedia, bueno, unha webserie de humor que trata de Adolf Hitler nas súas horas libres dunha maneira con humor. Un tanto satírica, non? Sí. E agora vamos mirar o teaser máis o making of dos capítulos da webserie que estrenaremos próximamente para que se mira todo o equipo que traballou por detrás. Que se estreará en que data? Próximamente. Queda no aire. Bueno, pois con isto deixamos vos co teaser e co making of e ao acabar sairemos para un breve coloquio. Desfrutade moito. A subían areosa, somos mozos de Castrelo que van a Rúa Chamosa, somos mozos de Castrelo que van a Rúa Chamosa. Linda
la madriña. Ti que tes María, ti que demotes, gastache los cartos e agora non tes, e agora non tes, e agora non tes. Ti que tes María, ti que demotes. Canta de todos a unha, canta de todos a unha, que o cantaré o bailare, non me deshonra ningunha, que o cantaré o bailare, non me deshonra ningunha. Nesta rúa non hai homes, aturuxan as mulleres, e os poucos homes que hai son para rabo de culleres, e os poucos homes que hai son para rabo de culleres. Ti que tes María, ti que demotes, gastache los cartos e agora non tes, e agora non tes, e agora non tes. Ti que tes María, ti que demotes, ti que tes María, ti que demotes, gastache los cartos e agora non tes, e agora non tes, e agora non tes. Ti que tes María, ti que demotes. Pois xa estamos de volta para o coloquio, non sei se alguén do público ten algunha pregunta que, bueno, que non la conte. E senón, bueno, comezo eu porque eu teño unhas cuantas. Creo que o primeiro de todo é saber como xurdiu esta idea. Desculpa. Como xurdiu esta idea? Pois esta idea xurdiu a nunha mestra nosa do CIFO Farixa propúxonos dous traballos, non? Cada un dos alumnos e alumnas tiñan que presentar dous. A nosa compañeira Elisa propuxo esta webserie así un pouco loca, entre comillas, po que todo o mundo tiña planeado, era o que máis destacaba, bueno, a partir de aí arrancamos e ata o día de hoxe. A verdade é que o formato recórdame moitísimo a cousas estilo Netflix, quero dicir, moi innovador, e que podería estar perfectamente. Plantexastes vos ofrecerlle algún tipo de plataforma dese estilo? Igual estou contando plans futuros, pero... Non, en verdad sí que o plantexamos cando tiñamos o noso gabinete e da productora en plan, bueno, de bromas, incluso antes da rodaxe, por que non plantexalo se quedaba ben? E, bueno, pois non se falou moito máis do tema, pero quen sabe, o día de mañá. Ideas para a súa continuación? Pois... non sei moi ben que che contestar a iso, a verdade. Depende de como vaya saindo todo, non? Efectivamente. Bueno, quen se encargaba de cada parte? Quero dicir, vimos unha morea de xente. Bueno, estades 4, pero había un equipo grandísimo. Bueno, non quero saber xa como foi a marabunta de escoller os actores, non? Que puxestes? Un anuncio de, bueno, alguén cun bigote estilo Hitler? Ou como foi un pouco ese proceso? Pois o equipo estaba conformado por un total de 18 persoas, entre equipo técnico e artista. Para o protagonista, que era Hitler, estábamos buscando un perfil un pouco xa adaptado ao que é o personaxe histórico. Unha persona pois, non de moita altura, xa un pouco caracterizado de por sí. Bueno, no momento que contactamos con Elena Seijo, xa nos propuxo ela, que tiña un actor da súa compañía, Sarabela Teatro, e propúxonos este actor que xusto estaba facendo unha obra de teatro de Hitler, non, Héctor Martínez, pero dende o punto de vista histórico. E nós, pois, tuvemos unha pequena entrevista con el, por así decilo, e, bueno, dende aí arrancou todo, ele apostou por nós e nós apostamos por el. Bueno, non sei se hai algunha pregunta por parte do público. Se non, eu lanzo vos a última. Quero que me contedes algunha anécdota. Quero dicir, grabando isto, tivestedes que, vamos, ter anécdotas as galla, contándonos algunha. Pois, por exemplo, do teaser, que foi a primeira parte que vimos, Luca Johan Silva, que foi o director artístico no seu momento, pois, para crear as burbullas, cando estaban os patos, pois non se daba, porque era unha bañera
normal, como os que temos todos e todas nós na casa, botamos como media hora removendo para crear así as pompas. E despois, con respecto xa un pouco máis á rodaxe, verás en un capítulo unha reunión de altos cargos históricos e, bueno, estará un personaxe histórico asiático que vai interpretar Marcos Vázquez. E, bueno, pois era bastante gracioso porque andaba así encollido por a rodaxe, xa cos ollos achinados, e andaba así un pouco tambaleado, e a verdade que o pasamos moi ben. Foron días de moito traballo, pero moi ben, moi contentos, e sobre todo por moitas risas, e é unha pena cando se rematou. Pois, bueno, rapaces, moitísima sorte con todo, moitísimas grazas sobre todo por estar aquí e presentalo. Bueno, a vos, dicirvos que xa sabedes, tedes que esperar nos vosos asentos a que veña algún compañeiro do FIC para sair ordenadamente. Moitísimas grazas por vernos os que estades dentro do streaming e a vos por virete aquí.